arroupado polo secretario xeral dos socialistas galegos, Valentín González Formoso, así como polo secretario provincial Bernardo Fernández, a deputada Begoña Rodríguez e numerosos compañeiros de filas da comarca, o candidato socialista de Ribeira presentou o equipo co que pretende dar un cambio de rumbo á política no municipio. Francisco Suárez Puerta encabeza unha lista plenamente renovada na que destaca a xuventude dos seus integrantes, que concorren ás eleccións do 28M con ganas de traballar para recuperar o dinamismo que Ribeira merece. Entre os principais puntos do seu programa electoral destaca a aposta por crear máis chan industrial para poñer freo á fuga de empresas, melloras no transporte público ou na sanidade coa reforma urxente do centro de saúde ou o deseño dunha ampla oferta deportiva e cultural, entre outras. Xunto con Suárez Puerta, que inicia con esta candidatura a súa andaina na política activa, integran os primeiros postos da lista Ana Albite, Alberto Suárez, Nuria Pérez e Francisco Regueira.